Bueno, moi bons días a todas e a todos, aquí os que me acompañan na primeira liña de intervencións, con un saúdo moi especial á arquitecta, artista, escultora Belén Moneo, e vaian para elo os primeiros parabéns, porque hoxe que era descubrimento da obra que vai a presidir esta feira de Estongal, e nos sorprendeu a todos ou non, porque coñecendo a túa trayectoria, pois non é ninguna sorpresa. E vadesme, ao mellor, a considerar que son repetitivo. Pero, claro, cando falamos de ensalzar a provincia, pois non podemos, lóxicamente, máis que ter comprensión. E digo isto porque a provincia de Pontevedra é unha potencia natural, é unha potencia económica, é unha potencia turística, é unha potencia cultural e artística. Este evento, a Feira Estongal, pois que aglutina a todas esos catro. Potencia natural, porque que cousa máis natural que a pedra que temos nos nosos fantásticos montes, en especial o granito do Porriño. Potencia económica, un evento, a feira, donde a partir do día 3 hasta o día 5, aquí se van dar cita a 3.000 profesionais de 12 países con todos esos expositores e que, sin lugar a duda, pois é un reflexo do que significa o granito e a pedra para a provincia, porque iso supón moitísimos ingresos, moitísimos postos de traballo. Unha potencia turística. Isto ven a consolidar o importante que son as feiras, o turismo de feiras e de congresos. A xente que trae, e logo esta xente que ven aquí a este tipo de eventos volven ao seu lugar de destino e son uns prescriptores de excelencia. Eso provoca que repitan. E unha potencia cultural e artística, non só porque recuperamos a Bienal de Pontevedra, a máis antiga de España, que levaba 15 anos sin celebrarse, que, por certo, vai a ter aquí unha sede na cidade de Vigo, senón por esculturas como a de Belén Moneo, que hoxe pon a nosa disposición e que pode estar en calquera dos mellores museos do mundo. Sí, Belén, en calquera dos mellores museos. E se dá a circunstancia que dentro da explicación de que si arcos e pontes, eu tamén compartir como Diputación pois ese lema que temos. O lema da Diputación é tender pontes. Tendemos pontes. Por iso que isto, como anel ao dedo, nos ven. E xa digo, son moitas as razóns polas cales a Diputación pois ten que apoiar este evento, e aquí, desde o departamento que dirixe a vicepresidenta Luisa Sánchez, a gran valedora do deporte, da promoción económica do emprego de Vigo e tamén da provincia, pois con ese apoio, porque aquí poñemos en valor un recurso natural como é a pedra, consolida a potencia que ten o sector da pedra na provincia, un sector empresarial, logo, pois, o que decía, non? Que consolida tamén como un destino de congresos e feiras. E non me queda máis que felicitar aos organizadores ese esforzo dunha feira que vai ser a primeira de moitas, porque vai a ser un éxito, reiterar o compromiso, insisto, da Deputación para co sector empresarial e convidar a todo o mundo que se chegue a esta feira a participar e tamén a descubrir un dos tesouros, literalmente, do interior da provincia, o granito do Porriño. Nada máis, moitas gracias.